salimos ao mar, normalmente 2:30, 3, largas o aparello, ás 10 ou así empezamos a recollelo. A ver, este foi sempre un traballo de mulleres toda a vida. Era unha axuda para a casa e que viñamos as mulleres a traballar para levar unha axuda. Elegín este traballo e engancha, eres tío jefe, ves cando queres e é a motivación, que nadie manda en ti. Cedeira viviu do mar sempre. As técnicas que se usaban son a rapeta, que son unha arte de arrastre, as poteiras para o calamar, outro tipo para a merluza. Sempre foi un puerto de tradición pesqueiro de Volanta de toda a vida, foi prácticamente do todo o noroeste e sigue sendo. Rederas, transportistas, peixerías, compradores. Eu creo que non se entende o pueblo de Cedeira sin a pesca.